A que cheira, papá? Cheirache raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis o Tigre do Futuro, o podcast que facemos desde o magazine cultural A que cheira, papá. Xa comecei algún outro tigre falando das estrelas. De entre as moitas formas de adiviñación que tanto nos interesan aquí por razóns obvias, a historia ten un lugar especial para a astroloxía. Eu creo que o noso tigre exerce as súas capacidades proféticas con outras ferramentas, mais é certo que a nós, que esperamos aquí nas portas do oráculo, sempre nos acaban os ollos no firmamento. E xa nos contou Rubén, nunha das súas seccións, como as constelacións contan historias e lendas que antergos imaginaron no pasado. O tema da astroloxía ten hoxe o seu punto de actualidade porque vivimos no revival máximo dun fenómeno que quizáis, cando nós éramos cativos, parecía a piques de desaparecer, que é o horóscopo. A xeración Z abraza as capacidades preditivas da posición dos planetas no momento do seu nacemento cunha paixón que ás veces non parece ter tanto de ironía como podería parecer e que a min prodúceme certa fascinación, admito. Non porque non entenda o atractivo do horóscopo, de verdade que sí, o rollo do misterio e as posibles conexións entre arquetipos subconscientes e a propia personalidade son moi interesantes e por iso o horóscopo leva milenios no negocio de predicir o futuro, non? O que resulta sorprendente é que teña este revival xusto agora, non? Din por aí que a xeración Z colle o horóscopo porque ten fame de discurso máxico e relixioso, pero non quere dogmatismo. E, bueno, como todo mundo sabe, se non te sentes identificado de todo co teu signo, sempre podes mirar o ascendente ou o que sexa. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para acompañarme neste día de desentrañar os misterios do universo teño comigo as mellores compañeiras. Por unha banda, Violeta Pérez, que é Xéminis e por iso unha fantástica oradora capaz de convencerte do que queira, pero tamén voluble e de opinión cambiante. A que acertei todo, Violeta. Por suposto, porque como ti tamén o es, sábelo de memoria. Claro, no, somos os xemelgos dos Xéminis, somos nós os dous. Exacto. Que tal, Vio? Moi ben, aquí preparada para un tigre máis. Joder, hoxe ves con hype. One more tiger. Como era? Idiomas, querida, idiomas. Exacto. Doutra, tamén anda por aquí o Darío MJ, que é Saxitario e por iso ten sempre moita potra sen merecelo. Ten un pouco o cu sempre inquieto e un pouco perrenchas cando algo non lle sabe ben. Acertei, Darío. 100%, pero bueno, no da potra non, porque hoxe, grazas á bici Coruña, por certo, collín unha bici que en teoría era eléctrica e non funcionaba, así que tiven que subir toda a costa nunha bici normal, ou seja, sen ser eléctrica, co esforzo que iso conleva. Gracias. Imagínate a potra que ten Darío na vida que considera iso mala sorte, sabes? É mala sorte, sobre todo que nós... Veña, tío. Tiveches que andar 5 minutos. Logo tes que ir a oficina. No, fun en bici. Xa que estaba nela, dixen, pois, para adiante. Pero bueno. Entón, que pasou? Porque cheguei a casa todo sudado, cansadísimo, en fin. Pero fit. Claro, tío. A rocosidade sempre. Bici Coruña quere que esteas en boa forma, tío. Sí, este é un espazo patrocinado por Bici Coruña, por certo. Non me importaba, sinceramente é a cousa de Coruña que máis me mola hoxe en día, increíble. Bueno, faltan algunhas estacións por aquí, pero bueno. Sí, estou de acordo. A ver cando poñen en Mesoiro tamén, pobre xente de Mesoiro. E por último, Philip Webb, que vive en Mesoiro. E do que hoxe non me acordaba de cando é o seu aniversario, así que non lle puiden buscar as cousas do signo, pero seguro que el mesmo se define excelentemente. Seguramente vos sabedes de que signos son por la miña forma de ser, así que non é necesario decirla. Que diríades que é, Philip? A ver. Piscis. Eu creo que Acuario. Acuario? Ostras, os dous como de auga, non? No, Acuario de aire.
No, Acuario- Piscis é de aire e Acuario é de auga, pode ser. Hai un que é de Piscis aire. non é peixes. Sí, pero hai un Digo, son deses... peixes voadores. Na peixe non son, que teño talasafobia. É verdade, que lle ten medo ao mar. Confirmou no Hostia, último haberá tigre. peixes que teñen medo ao mar. Os peixes voadores, non? Estou de acordo en que Acuario é posible para Philip, porque a primeiro dato que me poñen aquí de Acuario é nunca te contestarán a un WhatsApp. Bueno, tamén se pode aplicar a Guillermo Rodicio. 100%. Estamos sacando aquí as vergoñas. Bueno, eu coñézome a min mesmo e diría que Philip é como a versión vitaminada de min nese sentido, eh? Así aí o deixo, eh? Acuario con ascendente Leo. Versión esteroidea de Rodicio. O sea, Philip sempre falamos de que Philip ten o WhatsApp como que se cartea con Sudamérica no século XIX, sabes? Ti mandas a mensaxe, non sabes cando vai chegar ou se vai chegar e tal. Nunha pomba mensaxeira, eh? Guille, pero ti non fixeches aposta. Móllate. Eu, se tivese que apostar, o sea, porque eu estou aquí lendo os datos, eu apostaría por Piscis tamén. Sí. Por Piscis, sí. Pois eu en realidade son cáncer, porque son como un cangrexo, teño as Nothing mãos to do. bastante grandes, e cando camiño, pois camiño así dun lado para outro. De nacitas. Pero hoxe Pero é non ver- camiñei, viña nunha bici de Bici Coruña, que non tiña sillín nin rodas e era un pau. Era un monociclo, en Mesoiro ainda tes monociclo, Coruña. Escoba. Iban a escoba. Pois eu penso que hoxe en día a xeración Z cree tan ferventemente no horóscopo porque hai moita contaminación lumínica e realmente non se ve as estrelas, entón os da xeración Z non saben que en realidade non se ve os osos e os perros e os animaliños así con esas formas no ceo e non son tan guais como aparecen cando ves o símbolo. O sea, non un pouco contradictorio, en plan, gusta máis o horóscopo porque se ven menos as estrelas, non? Claro, precisamente, porque claro, nas xeracións anteriores é como mirabas as estrelas e dicías, mira, é un cangrexo, como, bueno, supoño. Pero agora podes imaginar que sí que hai. Que opinades as demais do tema do horóscopo? Tedes hot takes al respecto? A ver, eu creo que o horóscopo é a frenoloxía actual. Eso era o de como medir as cabezas das xentes para decir se era intelixente ou non. Sí, as faccións tamén. Pois o horóscopo ven a ser algo parecido, como que se naces nun mes, tes un comportamento baseado só por nacer nese mes, entón como que se discrimina a xente por iso tamén. Había un adestrador de fútbol que facía as alineacións polo horóscopo, e o tipo de En serio? igual Soy yo literal. Soy yo literal. tiña suplentes dicindo, estes son sagitarios e non quero que xoguen, non sei que, non sei canto. Bravo. Moi curioso. Ostras, que, joder, a comparación ten unha parte perturbadora porque a movida da frenoloxía que se intentaba utilizar como rollo criminalístico, non? Para descubrir a peña que tiña tendencia a cometer delitos. Pero que eu saiba, ninguén empregou aínda o horóscopo así, sabes? Rollo, naciches en febreiro, seguro que vas a ser asesino en serie, sabes? Bueno, Eu teño unha teoría moito menos profunda que basicamente que a moda repítese en ciclos de 20 anos, por iso se chaman a esas cousas así que se poñen a xente moderna cousas vintage. E basicamente os 2000 están de volta. E a ver, nos 2000 era mitiquísimo mirar o horóscopo, en todas as revistas viña, mercar tazas, collares destas gargantillas horteras co teu signo do zodíaco. Entón eu creo que o horóscopo está de moda por iso. Ti crees? Joder, eu non recordo para nada estar no instituto e que estivese de modo horóscopo, tío. Buah, moitísimo, sí. En serio? Sí. Joder, Sí, mira sí. que fomos, mira que calquera diría que fomos ao mesmo instituto, Literalmente 10 horas xuntos ao día. E non estou para nada de acordo nas cousas que É que estaban non de estabas moda. na onda, Guille. Pero, Guille, tú seguramente estabas todo o día xogando Tamagotchi. A ver, eu tamén, quero dicir. a ver, non sei. O Es que horóscopo soy yo literal. Era na Super Pop, non? E cousas así que había, non? Claro, en todas Eu as non o sei revistas. porque isto contou un amigo, pero eu non... Masculinidade frágil, intentar negar que leía lías a Superpop. Non, Super Pop non porque era cara, joder. Non sei, non tiña cara, non sei.
comentario Darío- de clase. Pégalle máis a Loca Magazine. Sí, Darío, joder. Ese pelo pincho era de Loca Magazine, Sí, sí. Sin comentarios. Bueno, si que non nos liamos. Como sempre, sei que todas estáis desexando ofrecer as vosas historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta ou de algún mecanismo para achar a orde. Como hoxe o tema son as estrelas e os misterios do universo, a pregunta vai por eses camiños. Mas hoxe vamos a facer unha cousa especial, unha cousa un pouco innovadora, que é que non vou formular unha pregunta así aberta, senón que vamos a facer unha especie de... Non me gusta eso. Xa, nin a ti nin a ninguén. Sempre que intento facer un xogo non funciona. Estamos nun punto en que o tigre ten que ser unha cousa así moi fosilizada. No? Sí, vamos, no último tigre, vamos, levamos a estrutura ao último paso, Philip? Vamos a intentalo. Así que hoxe vamos a facer un rollo tipo 1, 2, 3. Recordades o 1, 2, 3, a dinámica do 1, 2, 3? Eu nunca vin o programa, Bueno, pero explico moi rápido. Basicamente, vou propoñer unha categoría e tedes que dicir elementos desa categoría. Imaginade que vos digo plantas, e cada un vai dicindo unha planta, e o primeiro que xa non se lle ocurran máis, perde. Entón vai para o final do programa, o segundo que xa non se lle ocurran máis, quedaría de segundo, e o gañador flamante iría de primeiro hoxe. Entendedes? Non vos vou dar moito tempo para que pensedes, porque, joder, senón tamén perde un pouco a gracia, mas, bueno, algo así. Entón, como hoxe a cousa vai de planetas, a categoría son marcianos, xente ou personaxes provenientes de Marte. Como, por exemplo, Matt Damon. Non, pero Matt Damon non é de Marte, é da Terra, pero está en Marte. Personaxes ou marciano, foi a Marte. Non é de Marte. El foi a Marte. Bueno, pero é un exemplo de merda, ainda así, eso sí que se pode dicir, non? Por eso, porque é o exemplo que poño eu que non participo, pero xa vos meto no mood do asunto. Vale, pois a ver, Darío, dime ti o primeiro marciano. Joder, os de Mars Attacks. Mars Damon. Vale, Darío, Mars Attack. Philip. Os aliens da Guerra dos Mundos, ou como se chama, hai que de impugnar Tom o xogo. Cruise. Por que? Que xeches que era a Violeta de segunda e puxeches a Philip primeiro. Puxenche a ti de primeiro. Claro, pero- Aceptei Mars segunda Damon, persona- vale? Acertei Mars Damon, Vale. porque aquí son xuiz de parte. Perdón. Aceptei Mars Damon, Mars Attack, os marcianos da Guerra dos Mundos, Violeta de novo. Poden continuar. Os marcianiños de Toy Story. Uf. Vale, vou aceptar. Darío, A bacteria esta que estaba no meteorito, en que meteorito? o este que atoparon na Antártida. Joder, buah, vale, moi boa. Philip? En Warhammer, esa orde de como tecnosacerdotes Sí. que son como a xente de informática de todo o imperio dos homes. Lamentablemente sei de que me falas. Violeta. GURB, o de Sin Noticias de GURB. Ostra, que boa, sí, Oh, señor. librazo. Que é iso? Librazo. É un libro de Mendoza, non? Eduardo Sí. Mendoza. Sí. Sí. Eduardo Mendoza, sí. Non sei se era de Marte, pero era... Sí, eu creo que era de Marte. Ou, bueno, se non aceptamos Marte, vale. Darío, Eu o tipo este dos Looney Tunes, que era marciano, non? Marvin o Marciano, efectivamente. Marvin, sí. Philip, Non, xa non teño máis. xa non te sabes. A menos eu tiña un compañero de casa que se chamaba Marciano. Que dices? Chamábase Marciano. Pero Non é de- como un nome moi de Castilla, sabes? En plan, chamome Marciano, sabes? En plan, Marciano... Marciano de los polvazares. Marciano Riz Escribano para servirles. Podemos contar o meu compañeiro de casa. Como se chamaba? Como se apelidaba? Acordaste do apelido? Creo que nunca souben o seu apelido. Non te acordas dos apelidos da xente coa que fuches a clase? Non, porque era compañeiro de casa e como era, claro, era o Marciano. Era compañeiro de casa. Sí. Vivías con él. De que, o sea, vivía contigo. Pero era holandés. Vale, Violeta. Porque entrou non estou, bueno, non, debería estar inventando iso para que fora ficticio. Entrou como te chamas? Marciano. Como, vale, eres italiano. Non, por qué?
son holandeses, pero os teus pais son, porque ademais era como así, ollos oscuros, pelo así negro, como moitas pintas de italiano, Como con estas Marvin. gafas así, Sí. como tipo gafas que levan en Barcelona e tal, que parecen moi italianas. Pero tes familia en Italia? Como, no, por qué? Non... Pero era o marciano. Vou non aceptar. Violeta, Ai, non sei, a ver. Creo que non... Tititiri. Os marcianos dos Simpson. Os dos tentáculos. Vale, o nome dun polo menos tesme que dar. Técnicamente son de Richel 5. É verdade, é marciano. Bueno, pero Philip sabe. se nos ponemos Philip técnicos, sabe. a bacteria tampouco era marciana. Sí, a batalla tampouco. Poniéndonos técnicos, marciano é unha persoa real. Vaya pique, Eran codos e non sei quen máis. É verdade. Con Nada. Kane, non? Con Violeta- Kane e con Sí, Violeta a primeira descalificada. Era Darío, Kang outro. Can, sí. Can e codos. Como que a primeira é Philip co marciano? No, compañeiro de piso? aceptei o compañeiro de piso marciano, aceptei, ¿no? Bueno, isto xa Vaya é jeta. increíble. Darío. Os bichos da película esta de Marte. Era unha película malísima. Non sei se vos lembrades. Como que ian a Marte uns astronautas, había como uns bichos que vivían ali, que como que tiñan como poderes para transformar a polución en combustible ou algo así. ¿Qué? Pois, sí, 100%. Creo que se chamaba Marte a película, 100%. Xúrete, non me estou inventando, en serio. Será xúrete por Dios. Bueno, Que había uns bichos que eran como moscas ou algo así. En serio. vamos a darlo vagamente por aceptable porque acertei o señor holandés. Philip, Nesa novela gráfica de superhéroes que non lembro como se chama, ten o señor que era como o señor Manhattan ou algo así, que era azul, e el foi a Marte para viver ali ou algo así. Watchmen. Watchmen, sí. Watchmen. Vale, vou aceptar o Dr. Manhattan como marciano, como que se empadronou en Marte. Acepto. Sí. Pero Darío, doutor Manhattan... Bueno, vaya tongo. Darío, A ver, non son técnicamente marcianos, pero parecen marcianos. Que son os do Kerbal Space Program, os nada, non. Non Non te vale. admito eso, non te admito iso. Joder. Que porcentaxe das nosas respostas realmente Non son marcianos. marcianos? Que hai moitos, Pues o- claro, que isto, xa, o- isto é tongo, admites aquí o nome de marciano e non me Home. admites isto, Comenzamos con Mars Damon, xente. Comenzamos con Mars. que O xogo viña trucado dende o principio. está trucado 100%. Isto rematou, macho. Nada. O flamante gañador de hoxe é Philip Webb. En serio? Sí. Sorprendentemente. Por descalificación do resto. Bueno, totalmente amañado isto, 100%. Igual sería Marciano que amañou este Marciano. marciano. Reptilianos. Existe, vampiro existen. Así que nada, vai comenzar Philip hoxe. Tú é a palabra. De que nos vas a falar hoxe, Phil? Hoxe vou falar dun tema que me obriga a darlle a razón a miña muller, porque hai 2 programas do Tigre, creo. Silvia dixo, e vou na imitar moi ben, dixo: mi, Philip sempre fala de Paraguai, mi. Eu dixen: mentira. É verdade que son unha persoa que escribiu a súa tese doutoral sobre historia paraguaya e, tomando en conta esa circunstancia vital, eu considero que me conteño bastante e que non aproveito todas as oportunidades que se me presentan para meter o Paraguai onde a xente non o quere, é dicir, metendo temas paraguaios en conversas onde o mellor non veño o conto. Digo eu. E o título da sección, Phil, acordaste de que van con título as seccións? Queres o título da sección? Sí, por favor, O sí. título é Mitos e lendas paraguaios. Bueno, para entrarnos no mundo boscoso de lendas e mitos do Paraguai, obviamente vou citar a letra dunha cumbia. E é unha cumbia que se chama Señor Pombero, dun grupo que se chama Cachiporros, que probablemente sexa
agora mesmo o grupo paraguaio máis coñecido. Cachiporros. Cachiporros, sí. Pero sen un vocal entre o K e o C de Cachi. Este é un dato importante, por se queredes buscar o grupo en Spotify ou YouTube ou Os cachiporros. outras plataformas que non sei que outras Apple Music tamén é un serás sinvergüenza. Tidal tamén é un sitio Que non nos pagan, Philip, que non nos pagan, que non pagas aquí publicidade. Bici Coruña. Bueno, a canción menciona concretamente a 3 diferentes figuras lexendarias, mitolóxicas do Paraguai. Empeza dicindo: Señor Pombero, déjeme decirle que ya no le tengo miedo, por estos lados se han duplicado los bichos raros. Viejos ladrones y senadores ocuparon tu selva. O Pombero probablemente sexa a figura mitolóxica máis famosa do Paraguai. De feito, a canción leva o seu nome. É unha especie de trasno pequeno, feo, un pouco como un mono, negro, pero entendámonos, negro como cinza, ou como terra queimada, que vive no bosque e que, dependendo da versión da lenda, pois pode botar maldicións, pode secuestrar xente, pode facer diferentes tipos de trampas para confundir a xente, para que se perda. Hai xente que pensa que posiblemente os indios guaraníes tomaron como modelo os seus grandes enemigos, os indios guaicurúes, como a base, como modelo para o seu pombero, como este pequeno monstro tan odioso para eles. Ostras. Convertiron en trasno os seus inimigos tribais, que loco. Sí, porque os guaicurúes eran unha etnia que vivía para outro lado do río Paraguai, e por motivos que realmente non coñezo as condicións históricas ou antropolóxicas que levaron a esta situación, pero polo motivo que sexa para os colonizadores españois, pois os guaraníes resultaron máis fáciles de domar, ou era máis fácil negociar con eles. Colaborar con eles. Sí, mentres que os guaicurúes pois eran sempre, digamos, os inimigos, esta tribu violenta que era imposible domar e obrigar a incorporarse á sociedade colonial. E, bueno, probablemente non sexa casualidade que creo que hoxe en día non sei se quedan guaicurúes. E esta idea da invasión da natureza pola, digamos, entre comillas, civilización moderna que vemos na canción, dos ladrones e os senadores, os políticos corruptos, os grandes empresas agroexportadores que ocupan a selva e tallan os árbores, pois é unha idea que xa vimos expresada hai moito tempo. Concretamente, en 1907, un dos meus autores favoritos, que era un autor español, pero de pai inglés, que se chamaba Rafael Barrett, o seu segundo apelido era Álvarez de Toledo. Sí, de parentesco así moi de alto abolengo. Pero Rafael Barrett, a diferenza de certas outras persoas da familia Álvarez de Toledo, era anarquista e ademais era un dos mellores escritores anarquistas da emigración española, e viviu varios anos en Paraguai e escribiu un texto que describe o pombero, e traducín un pouco porque el, expresa dunha forma moi elocuente como era este bicho. Cando o sol desaparece, abandona el os agochos que ten no monte e arrástrase, soñador e horrible, amigo dos sapos e das estrelas, cara as luces dos prancos, cara as xanelas perigosas, xunto ás cales se arrima lentamente.
para mirar o espectáculo maravilloso e hostil da nosa civilización e de pronto, ali agochado, asalta a diabólica idea de espantar, de inquietar os poderosos invasores que o obsesionan, entre os cales, protegido polas súas irmás as árbores, solta un vago asubío, xemido, gorxeo. Imita as aves, os insectos e os reptís con inaudita perfección. Se non o oen, repite o seu rumor, cada vez máis alto, até que se nota que a través dos cristais as mulleres calan e escoitan temerosas e balbucen o seu nome. Entón, estremecido de medo e de alegría, abre a bocaza nunha longa, muda gargallada. Que guapo. Que guapo. A mención dos sapos, de que é amigo dos sapos, non é casualidade, porque segundo a mitoloxía guaraní, o sapo é un animal que creou un espírito do mal, Añá, como un intento bastante pobre de imitar o Mainumbu, que sería o colibrí, creado por Tupán, que máis ou menos é a palabra guaraní para decir Dios. Pero aquí, do mesmo xeito que, evidentemente, o tema da invasión da, entre comillas, civilización nos leva a un contexto posterior á conquista, ou incluso posterior á independencia do Paraguai, pois tamén o fai a traducción da palabra Tupán como Dios ou non. E aquí teño que citar a Eloy Fariña Núñez, que citei extensivamente nuns apuntes dun crítico malandante hai tempo, porque ele escribiu o primeiro libro, o primeiro estudo sistemático da mitoloxía guaraní en 1926, e el dice que os xesuitas cando implantaron as súas misións para evangelizar os guaraníes no século XVIII, pois colleron a palabra Tupán como traducción de Dios, Dios bíblico, pero que en realidade sería unha palabra que máis ben expresa o temor, o poder da natureza que pode sentir o ser humano ante, por exemplo, unha tormenta, uns lóstrogos, uns tronos. E Tupán é unha palabra que ten un elemento de onomatopea, e di que é como o sonido do trono. Que guapo. E que os xesuitas entendesen eso como Deus, que movida. Joder, apasionante, eh? Que guapo. Fariña Núñez compara Tupán con Zeus nese sentido. El era... Bueno, é un caso moi interesante, vou non explicar rapidísimamente, podería ser unha sección inteira do Tigre. Fariña Núñez, eu achegueime a él originalmente porque na década de 1920 Eloy Fariña Núñez, que era paraguaio, chegou a ser un persoeiro recoñecido e respectado nos círculos do galeguismo cultural en Bos Aires. E claro, pensarías, bueno, sí, apelido Fariña sería de familia galega. Pois non tiña familia galega, ou polo menos coñecida. Remontándose moitas xeracións, quizás sí, pero non. El achegouse á cultura galega a través dun profesor do seminario que era galego e logo a través dun amigo que era da Serra de Outes que traballaba con el na oficina de impostos en Buenos Aires. Hostia. Pero bueno, tamén era musicólogo, tamén era gran amante da cultura grega e por eso a comparación de Tupán con Zeus. E lévanos, agora sí, a este problema de cando falamos de mitos paraguaios, que cousas ou como sabemos cales son as cousas que poden ser precolombinas e que cousas xurdiron dende entón. Porque evidentemente dicer Tupán para que dicer un dios, o único dios que hai, pois é un elemento cristián. Claro. As interaccións do pombero coa xente branca evidentemente é algo máis recente. Entón é
problema, non un problema no sentido de se os mitos nos interesan ou non, pero sí un problema de determinar que pode ser mitoloxía guaraní, que pode ser mitoloxía paraguaya nun sentido de Xa. sociedade mestiza, etc. Supoño que en realidade é un problema irresoluble na medida en que pretende facer como un inciso en un momento como moi central que é a chegada dos europeos a Sudamérica, mas en realidade todas as sociedades son mestizas ata certo punto, non? Como se o pensamos nós, como poderías dicir que mitoloxía é verdadeiramente baixo medieval e canta é a mitoloxía que nos chega a nos do baixo medievo a través das reconstruccións renacentistas, non? Tamén é imposible. Toda a relación que tes co pasado está a través de outros filtros. Nunca viaxas ao pasado e tes unha relación directa con aquel. Sí, non? é verdad que é un problema do que se deron conta rapidamente tamén. Fariña Núñez fala deste problema. Nun inicio tamén foi intentar desentrañar esta diferenza o que pode ser digamos autóctono e que pode ser mezcla. Foi importante naquel momento para eles, Xa, en a parte construcción polo nacional. auxe dos nacionalismos en Lógico, moitos sí. países en que a xente redescubría a mitoloxía, pero tamén no caso concreto de América do Sur, polos anos 20 se popularizou a teoría dun antropólogo argentino que se chamaba Florentino Ameghino, segundo a cal a evolución dos primeiros seres humanos se produciu non na África, senón en América do Sur. Entón, segundo as concepcións da época, estudar a mitoloxía guaraní, por exemplo, no centro da América do Sur, sería como xa non unha curiosidade de estudar uns povos chamados bárbaros, senón estudar os descendentes directos dos primeiros homes, Claro. digamos. Sí. Claro. É interesante. De todas maneiras, o do plomero, eu entendo que isto, claro, a eles resultaba interesante a hora de discernir, pero a min quizá esa parte que máis me interesa é precisamente a que ten que ver con ese matiz colonial, porque tal como describes, en xeral, como describía, por exemplo, Barret, non é tan distinto do que pode ser a idea do elfo como figura mitolóxica europea, que no fondo ven a falar do outro, non? Da outredade, de todo aquilo que non é humano, que por iso identificamos como unha especie de termo xeral que significa a natureza, non? Sí. Claro, pero iso é moi interesante se o vemos, claro, na mitoloxía guaraní atravesada pola idea do colonizador, porque introduce como un terceiro matiz, non? Hai o colonizador, o colonizado e a natureza. E a natureza ten unha relación diversa cos outros dous elementos. E, joder, eso é moi potente, porque disocia a idea do outro, non? Sabes, como que dentro do nós tamén hai outros. E o plomero ten diferentes relacións con cada un. Joder, é unha cousa moi guapa. Na canción aparece outro trasno, digamos, parecido ao pombero, que se chama Yassi Ateré. E a canción dice: Señor pombero, tenga cuidado, todo bicho que camina va a parar al asador, por todos lados van los malvados con escopeta. Yassi Ateré, ¿qué es lo que querés? Andate de acá, esto no es cosa de niños. Entón, aquí seguimos co mesmo tema, a matanza, a extinción de moitas especies autóctonas, e unha delas pode ser un páxaro que se chama Yassi Ateré, ou pode ser este duende que leva o mesmo nome, que, pensando no que estabas dicindo das semellanzas cos mitoloxías de outros países, pois Fariña Núñez efectivamente fala de como unha criatura como Yassi Ateré, que é como pombero, pero co pelo louro, cos ollos claros, que ten un bastón de ouro, unha palla, un sombreiro de palla, e que, bueno, que rapta niños. Que rapta niños. Eso de andate de acá, isto non é cosa de niños. Pois Joder, estaba imaginándome como unha figura beatífica, pero ala foi con eno. Pois di que pode ter algo que ver
algunha semellanza con algunha figura da mitoloxía grega que teño que confesar que non lembro agora mesmo. O apalpador, estaba pensando eu. O palpador, sí. Pero Yacyretary, bueno, digo primeiro que é un páxaro tamén, é o nome dun páxaro que ten como asubío. O pombero tamén sabe imitar as aves. Hai unha cousa que me gusta que di Fariña que el identificou un certo motif na Sinfonía 7 de Beethoven que di que é exactamente igual que o canto do Yacyretary. Pero este bicho é un dos 7 fillos de Taú e Keraná, que son estas tamén, aparte do pombero, os 7 fillos monstruosos de Taú e Keraná son, digamos, o outro panteón de freaks que é moi famoso É outra maneira de decir fillos monstruosos, vale? de os fillos monstruosos. Un dos cales, quizáis o máis chamativo destes 7 fillos, é o curupí, que é unha marca de yerba mate tamén. Que tampouco nos patrocina, por certo. Vou vender mate curupí e bici Coruña. E na canción dice: se la cortaron al curupí por haber hablado en guaraní. Entón, claro, bueno, primeiro en Paraguai esta referencia ao castigo por falar en guaraní, pois sabemos que en certos países, non sabría dicerche onde, pero en certos países pois existe esta tendencia a querer impoñer o castellano como lingua da fala da xente. Non sei pero se que la cortaron porque o curupí é un bicho que se parece un pouco ao pombero, pero ten un membro, digamos, tan exageradamente longo que ten que andar con el enroscado alrededor do seu corpo. Que obsesión coas pollas, tío. Sí, crese que probablemente fora unha especie de... Se o Yacyretary podemos imaginar que xurdiu como unha advertencia para os nenos, para que non se metesen no bosque, porque sería perigoso, pois o mellor curupí podía xurdir como unha forma de controlar o comportamento das mulleres, para que elas non andivesen por aí soa, porque, bueno, o curupí é violador, é o que fai. Entón, que ya cortasen, aínda que fora por falar en guaraní, pois o mellor nin tan mal. Joder, é que, claro, menudo dilema moral nos plantea aí a mitoloxía, sabes? Estaba eu empatizando co violador, joder. Bueno, non me podo resistir, o sea, a sacar a Violeta das Sombras, que está facendo todo o tempo chistes por detrás, sen dicilos en alto, e está sendo horrible para mí non rirme, tío. Porque xa o de aí viene el pombero con la manguera era durísimo. Era durísimo. E agora, comparado o Yurupí co el pombero do WhatsApp, claro, é que... Horrible esta tendencia de Violetas a manterse aí na sombra, obrigoches a ir. Creo que deberíamos omitir isto para evitar que a xente pense que nos estamos mofando da cultura allea, porque queremos celebrala, non... Claro que a celebramos, é que? O sea, tamén para a nosa cultura, aí viene el bombero con la manguera, tío. Claro, eu comparto todo o que di Fili do apalpador paraguayo, perdón. A aportación de Darío é sí. Pois non, eu xa levo uns 20 minutos falando, así que non vou falar de todos os 7 fillos monstruosos de Taú e Keraná, nin por que escaeu esta maldición. Non vou falar de todos os 7 fillos, sobre todo porque non lembro cales son todos. Hai un que é unha serpe con cabeza de perro ou algo así, que é bastante chulo, pero sí que vou mencionar un que se chama o Luisón, que é un exemplo moi bo deste problema. Pode ser o mito autóctono e o que pode ser unha mezcla ou algo importado. Porque o Luisón, realmente, esa palabra ven de lobisón. De lobisome? Ostras. Sí, é unha tradición, normalmente algo así como o sétimo fillo do sétimo fillo
dúas xeracións, pois convertirase en lobizón. É claramente o lobisome galego, Claro, tío. e eu cando lín iso, este mito que eu saiba non o temos en Inglaterra, pero eu cando lín dixen, pero eu vin este mito noutro lado, porque eu lín nun relato, unha versión do mito escrito por un señor que creo que mencionei cando falei dos portugueses en Galicia noutra sección, que era Abelino Rodríguez Elías, Sí. que era portugués de nacemento e tamén era cónsul do Paraguai en Vigo a principios do século XX. Pero creo que ele escribiu este relato incluso antes de ser cónsul. Non tiña nada que ver co tema paraguaio. Ele escribiu o mito do lobizón, do sétimo fillo, que o sétimo fillo ten que ser apadriñado polo primeiro fillo, algo así, para Sí. non convertirse en Para non lobizón. sí, ten Fole un relato sobre exactamente o mesmo. Sí, sí. Sí. Existía en Paraguai e creo que aínda existe en Argentina, porque lembremos que a cultura guaraní non é só Paraguai, tamén é Corrientes, e Misiones en Argentina, Sí. e zonas do Mato Grosso en Brasil. Pois existe en Argentina a tradición de que o presidente da República apadriñe, sen dereitos legais, pero apadriñe os sétimos fillos de diferentes matrimonios. Eu creo que o actual presidente da Argentina creo que é padriño de varios sétimos fillos para que Que non se dis? conviertan en lobizóns. Creo que sí, creo que o link. Sabes, sácano en televisión ou algo así. Hoxe o presidente apadriñou a 7 nenos para evitar que se convirten en lobos. Josefina Pla, unha investigadora hispano-paraguaya, explicou este mito e di que realmente o seu lugar de orixe na Idade Media era Europa do Leste, logo chegaba a Península Ibérica e logo a través da conquista pois chegou a América, pero que hoxe en día é algo que se toma como un mito totalmente autóctono. Non o sei, pero sospeito que incluso mellor habería xente que se ofendería se suxeriras que non fora algo así de como paraguaio de pura cepa. Mais que polo do bombero con la manguera, probablemente. Entón, bueno, xa non vou explicar, pero hai unha cousa moi importante. E a cuestión é se todo isto é real. Realmente existe. E como vos me coñecedes, como credes que eu averiguei se estes bichos, se o yaciateré, se o pombero, se o curupí realmente existen? Consultando creepypastas, por favor. Casi. Acudín a Reddit. Señor bombero. Na página de Paraguai en Reddit, pois hai bastantes fíos de xente que pregunta se estes bichos son reais, se a xente experimentou algunha vivenza paranormal. E sí, son reais. Hai un usuario que conta unha historia moi interesante. Di que se estaba enviciando moito un xogo que se chama Mountain Blade. Estaba xogando a Mountain Blade e empezou a escoitar como un asubío raro, un sonido raro fora da casa. Vive en Paraguai, obviamente. E dixo, pero que será? E dixo, bueno, vou ir, pero primeiro o meu personaxe en Mountain Blade casi morre, entón vou terminar aí. Entón seguiu xogando a Mountain Blade e logo morreu e levantouse e foi a aventar e non, como era de noite non vía nada, pero seguía escoitándose ese asubío paranormal e que fixo, pois decidiu non facer nada e volveu ao ordenador e seguía xogando a Mountain Blade. Pero pareceme unha confirmación. E logo outra historia Acaba aí, esa é a historia. E outra historia dun usuario. Un chaval escoitou un asubío e non pasou nada. Wow, plot twist. Vale, pois vale, non vos chega a esa historia, pero hai unha segunda que creo que sí que vos vai convencer. É dun usuario que se chama Rochaway, que creo que é un primo daquel neno do vídeo viral de Esther, fuego, porque empeza a súa historia, o seu testemunho dicindo
recuerdo que estaba cagando a las 4 de la mañana. Adoita pasar. E dice que tamén escoitou no patio da casa como un asubío. Ese como asubío raro que non era... Bueno, dice que esta é a miña parte favorita da historia. Dice, no creo que haya sido alguna persona ya que estaba con mi tía no más. E esta frase ten dúas interpretacións posibles. Ou non considera que a súa tía sexa unha persoa, ou estaba cagando coa súa tía presente ás 4 da mañá. O cal é moito máis perturbador que o Pombero, en realidade. O Pombero intentaba escapar da casa do rapaz. Entón, sí, básicamente sí, o Pombero existe. Pois moi ben. Joder, cada vez faz máis difíciles estos pasos de final de sección, Phil. Porque despois das probas irrefutables da existencia do Pombero e dos outros 7 fillos monstruosos freaks, que eu espero que a xente pida unha segunda sección de mitoloxía paraguaya, pero teño a sensación de que quedaron moitas cousas no tinteiro por... Sí, hai moitas cousas máis que podería contar. Fica xa para unha segunda parte desta sección de mitoloxía paraguaya. Mais pasamos xa á seguinte sección de hoxe, que, se non me lembro mal, o segundo en saber máis marcianos que non son marcianos era o Darío. Así que, Darío, de que nos vas a falar hoxe? Pois, hoxe vou falar do maior estafador da historia, Elon Musk. Non, é broma. Realmente vou... Que despois non nos deixan subir isto a Twitter. Vou falar dos maiores estafadores da historia, que se chama Victor Lustig. Victor Lustig é unha persoa coñecida, non vou facer spoilers, pero ten moitas tropelías cometidas. Un rapaz que adicábase a pequenos timos e non se sabe moi ben onde naceu, entón hai como unha especie de halo misterioso que roda un pouco a súa personalidade. A ver, realmente Victor Lustig utilizaba 47 alias e tiña dúcias de pasaportes falsos, entón todo isto que vou dicir agora, a súa biografía é un pouco collida con pinzas, como digamos. Victor Lustig crese que nace a principios de 1890 en Ostinné, un pequeno pobo situado ao pé dos Sudetes occidentais, onde, bueno, todos sabes que os Sudetes son onde está hoxe a República Checa, pero daquelas pertencía ao Imperio Austrohúngaro. E, bueno, era daquel... Perdón, Darío, pero por que xa nunca falas de Rusia? Pasou algo? Non, que va. A ver, está vendo cara a nos, ahora xa estamos no Imperio Austrohúngaro. Pouco a pouco está vindo cara a Occidente. Estou occidentalizándome, como a quen di. Bueno, él naceu en Ostinné, que era do Imperio Austrohúngaro. Había rumores de que o pai era o alcalde deste pobo, pero él dixo nunha entrevista, pero despois confirmou que non era alcalde, entón non se sabe moi ben. E di que era de familia pobre, non? Porque xa de mozo mostraba unha personalidade problemática, iniciouse un pouco na delincuencia e furtos menores, carterismo, etc. De todas formas, aparte de mostrar unha personalidade problemática, tamén tiña unha habilidade moi, digamos, extraordinaria para que a aprendizaxe. Por exemplo, estudou en Alemanha e en Francia e ademais tiña unha habilidade sobre todo moi especial para os idiomas, porque chegou a falar 5 con fluidez. Aínda así, de pequeno tamén se metía en leas. Por exemplo, aos 19 anos, xa, pois claramente, cunha vida ao límite, afeccionouse ao xogo e nun lance amoroso recibiu dun mozo celoso dunha rapaza unha navallada na cara que deixou unha cicatriz permanente.
Ostra, menudo salto. Estamos falando de que se daban ben os idiomas e de repente aparece cunha navallada na cara o chaval. Sí, porque, bueno, estaba aí, pois, metíase en leas, non? Entón, Bueno, sí. Bueno. Os sudetes, joder, os sudetes, como estaba o tema. pois tiño unha cicatriz permanente na cara, igual que Al Capone, co que, como veremos nun futuro, tivo unha curiosa relación. Bueno, unha vez converteuse en delincuente profesional, como a quen di, aproveitou un pouco a súa simpatía natural, a súa locuacidade, as súas elegantes maneiras, xa que era, pois, pequeno e, pois, un pouco escuchimizado, non? Como quen di. Esas dúas cosas non conectan. As súas elegantes maneiras porque era pequeno e escuchimizado. O sea, elegantes maneiras no trato, pero era vale. E aparte era... Que significa escuchimizado? Como pequeno e delgado, non? Sí, era así, delgado. Cuerpo escombro, vamos. Enclenque, Era como o bombero. como a manguera do bombero. Bueno, ala. Entón estas habilidades pois utilizándonos para empregalas, pois a dedicarse un pouco a rama na que se especializaría, que sería a estafa. Entón comezou a practicala ao principio a bordo dos transatlánticos que facían a travesía entre Francia e Nova York. Durante aquelas viaxes, pois, Lustig gañaba esa confianza da xente máis adiñeirada, pois fixendo ser un produtor musical de Broadway en busca de investidores para un espectáculo que non existía. Non? Cal é o problema? Que o estalido da Primeira Guerra Mundial, ca ameaza que supoñen os submarinos alemáns, interrompiu aquelas ingraduras e deixoulles en negocio, non? Porque xa non podía, obviamente, ir nestes transatlánticos. Entón, buscou un novo campo de actuación. Onde o topou? En Estados Unidos, onde continuou a súa actividade de estafas con novas montaxes. Hai que dicir que aquí, en 1919, cando se casa cunha guapa cansana chamada Roberta Noret, Cansana, de Kansas, sí, queres de decir? Kansas, claro. Eu entendín unha guapa e cansada, como unha muller como moi cansada. De Kansas. Pode ser de Kansas e estar cansa tamén, Tamén, as cousas como son. Despois de casarse con Roberta Noret, de feito unha das súas fillas falaba de que criou unha familia secreta a que prodigou as súas ganancias, non? E comezou un pouco a súa actividade en Estados Unidos pois con certos montaxes, non? Un dos seus montaxes era unha sucursal bancaria ante que adoptou unha personalidade dun aristócrata europeo pois para adquirir unha granxa embargada, non? Polo de bandito banco. Daqueles realizou Son o varón dos sudetes. realizou o pago cos chamados Liberty Bonds, non? Que eran os bonos de guerra que se empezaron a vender pois en Estados Unidos para colaborar co financiamento bélico e finalizando pois un pouco a guerra, a primeira metade dos anos 20 procedeuse a reembolsar os compradores estes bonos. Que fixo Lustig? Pois pedir a continuación un préstamo metálico poñendo como aval a granxa que era del, non? El primeiro dirixiuse ao banco ca intención de comprar dúas propiedades con dos bonos de $25,000 e o banco comprobou que eran auténticos e doulle un crédito de $10,000, non? A él. De algún momento do intercambio, non se sabe por qué, xa que Lustig fixo rudimentos de prestidigitación, non? Como se chama prestidigitación? Entre os billetes verdadeiros meteu billetes falsos, estafando así o banco e quedando co diñeiro e cos bonos. Ostras. Entonces, Menos mal que o levantaches coa prestigitación, parecía que iba a ser un timo aburridísimo de préstamos e tal, pero no, vale. o banco descubriu esta estafa e mandou a dos detectives que atopárono, pero el fíxolles un chantaxe aos detectives dicíndolles que os cidadáns non depositarían a súa confianza neles e os seus clientes se sabían que eran estafados. Entón isto resolveuse sendo Víctor recompensado con $1,000 para que guardase silencio. Boa, é un pouco como cando os hackers eses consiguen hackear e acaban contratándoos, sabes? 100%. Pois así comezouse a labrar un nome no mundo delincuente, non? Tanto que considerou recomendable desaparecer un tempo de Estados Unidos e marchar no ano 1925 a Europa, onde se recuperou, o sea, Europa xa estaba recuperándose da destrucción bélica, estaba pois desenvolvéndose, non? Tanto polo fluindo un pouco pois os cartos, sendo para Ludwig pois un atractivo para facer timos, e entón finaliza instalándose en París, onde leu un artigo que falaba do alto custo de mantemento da Torre Eiffel, que, bueno, que daquelas, pois,
requería moita pintura, en total 60 toneladas cada poucos anos, e levase repintarse bastante tempo. Boa, é verdade. A movida esta de que deixaron de pintala porque era carísimo, Efectivamente. despois como que se convertiu en icónico non pintala xa, claro. Efectivamente, daquelas pois o emblemático monumento da Torre Eiffel pois tiña un aspecto bastante deplorable, non? Entón se falaba da posibilidade de desmontalo definitivamente, como se pensara na Exposición Universal de 1889. Victor Ludwig leu esta noticia sobre os problemas que a Torre Eiffel estaba a causarle á cidade de París e ocorreuse que a calquera comerciante pois ben informado non lle parecería extraño que o goberno decidise desfacerse dela vendéndoa como chatarra. Que fixo Víctor? Pois reuniu a 6 empresarios, seleccionou coñecamente 6 empresarios do sector da chatarra, reunidos no Hotel Crillon, un dos máis luxosos do mundo, pediulles a máxima discreción e expusolles o que sucedía. El presentouse como un alto funcionario do Ministerio de Correos e Telégrafos, facéndose chamar conde, falando de... explicouilles que foron seleccionados pola súa intachable reputación, o seu bon facer para os negocios, etc. E dixolle que, claro, que aquel encontro pois era irregular, pero xustificouse dicindo que esta reunión era secreta e irregular porque ao ser un monumento como a Torre Eiffel podería provocar a oposición do pobo se se seguían os leitos habituais, non? Que eran demasiado transparentes, non? Entón, ao final, o obxectivo daquela reunión foi aclarado e determinaba que a reunión era para decidir cal deles sería o subicatario da torre para convertela en chatarra, posto que París non podía facerse cargo da súa conservación, non? Entón, el comentaba que foi designado personalmente pois para realizar a elección e rogáballe a eles que gardasen polo ben de todos a máis estrita confidencialidade. Unha vez rematou o encontro, chegou unha limusina que conducía o seu suposto secretario, que realmente era outro estafador amigo seu, Robert Arthur Tourbillon, e trasladou a Lustig... Tourbillon? Tourbillon. A ver, como te fías de alguén con ese nome? Alfred Tourbillon chega conducindo moi rápido, sabes? É que, por favor, turbio. Entón Lustig subise a limusina con 6 empresarios ata a Torre Eiffel para que fixera unha inspección en persoa do estado do monumento. Pagándolle esa entrada, Polo camiño estivo falando pois con eles para determinar quen podería ser a persoa, non? Entón chegou á conclusión de que André Poisson era a víctima idónea, non? Porque era facilmente impresionable, era un pouco infravalorado polos seus colegas da profesión e cría que facerse que a xestión da reciclaxe da Torre Eiffel podería otorgarlle un estatus social, non? Xa que levaba pois tempo soñando con formar parte dos círculos máis selectos de París. Da chatarrería. Fora da chatarrería, digo. Claro. Entón Lustig comunicolles que a licitación a levaría a cabo o día seguinte, pero el xa sabía que ia aceptar a de Poisson, non? O problema era que a muller de Poisson non era tan crédula como el, e cando escoitou aquela noite que o seu marido contaballe sobre un posible acordo para adquirir a Torre Eiffel, fíxolle ver que podía haber gato encerrado. Entón... Podía. Digo... A escena da muller. Mira, Alfred, vamos a ver. Senta un momentiño aquí. Vamos a... Contame isto outra vez porque non acabo de ver claro. Isto lembrame un pouco a cando eu ia participar no de sacar toda esa uralita da Catedral de Santiago e Silvia díxome que mellor non. A ver. Dios, vaya silencio ante un chiste, joder. Nunca caeu como un... Non te preocupes, Tili. Unha bola de canón de chumbo. Poñemos risas enlatadas. Non, por favor. Dios, que vergoña. Que silencio. É que pasa que decías en serio, que perde todo. Hubo shock cultural porque a Auralita é un tema moi serio, Filipe. Coa Auralita non se bromea. Quedamos que a muller de Poisson pois pensaba que había gato encerrado e Poisson o que fixo foi acudir o día seguinte moi preocupado para trasladar os seus temores a Ludwig. Pero Ludwig aquí fixo unha maestría. Para terminar de gañarse a confianza, díxolle unha terrible confesión. Dixo que, en efecto, fora el mesmo que decidira tramitar aquel asunto dun modo tan informal que non tiña nada que ver ca legalidade, senón que era a súa necesidade de que o empresario máis interesado pois tomara a decisión, non? Entón Poisson
sabendo que aquel funcionario pretendía tramitar a concesión da torre con segredo, entendeu que estaba actuando pois baixo soborno, non? Que quería actuar baixo soborno. Entón, el dixo, bueno, se lle dou a cantidade suficiente de cartos, o acordo está feito e fagome ca Torre Eiffel. Entón, non o pensou dúas veces, entregoulle a Lustig 2 maletíns, unha coa cantidade mediante a cal adquiriría a propiedade da torre como licitador para así revendela como chatarra e facerse rico, e outro que a cantidade necesaria para satisfacer os apetitos do funcionario corrupto, non? Polo cal pensou que era un negocio redondo. Que pasou con Lustig? Pois que abandonou Francia con turbillón ás poucas horas nun tren con destino a Viena e os cartos suficientes como para ir unha boa tempada a corpo de rei. Cando o Poisson decatouse de que fora timado, sentiu tal vergoña que non se atreveu a poñer o caso en coñecemento das autoridades, porque Non o denunciou. Non o denunciou porque, claro, as autoridades non tiveron noticia da estafa da Torre Eiffel ata tempo despois. Que pasa? Que Lustig tentou repetir a operación con outro grupo de empresarios parisienses e conseguiu vender por segunda vez a torre. A Poisson outra vez. En serio, pero que lle pasa a peña? Pasa que nesta ocasión o estafado sí que acudiu a policía. Os dous cómplices tiveron que fuxir non só por terra, senón por mar, xa que grazas aos seus múltiples pasaportes e seus 6.000 disfraces ou 1.001 disfraces escaparon a Estados Unidos. Ali en Estados Unidos foi onde Lustig levou a cabo un dos seus maiores fraudes coñecidos, non? Hai máis os que podemos dicir aquí, pero esta é unha das meus favoritos, por certo, a chamada Caixa Romanesa, tamén chamada Caixa de Cartos, porque se supoñía que era unha máquina que o fabricaba. Esta estafa da Caixa Romanesa foi unha das estafas máis notables de Lustig. Consistía en vender aos desprevidos unha caixa que, segundo el, era unha máquina capaz de duplicar calquera billete que se introducise nela, co único inconveniente que necesitaba 6 horas para imprimir unha copia idéntica. A estafa consistía nunha caixa de caoba especialmente diseñada do tamaño dun cofre e inclúa 2 pequenas ranuras para introducir os billetes e o papel para imprimir, entre comillas, o duplicado. É un compartimento pois que teña unha disposición falsa de palancas e mecanismos que había que accionar pois para facer os duplicados, non? Entón, para convencer ao timado de que realmente funcionaba, Lustig pedílles que lle desen un billete cunha denominación concreta, por exemplo, $100, e, tras introducir no seu dispositivo xunto co papel, esperaban ata que fixese o duplicado. Cando fixese, Lustig levaría o timado con el a un banco para autenticar o billete. En realidade, o timado descoñecía o feito de que Lustig ocultaba un billete auténtico dentro do dispositivo. Entón, a elección da denominación está influída un pouco pois co que poñía na caixa, non? E unha vez convencido de timalo, Lustig negábase a venderlle a caixa ata que lle ofrecese un prezo elevado por ela. Ai, vendíalle a caixa. E oye todo, antes de vendela, Lustig empaquetaba a caixa con máis billetes auténticos para gañar tempo. Recordemos que tardaba 6 horas en imprimir o billete e así podía escapar antes de que o seu cliente se dera conta de que lle estafaban. En plan, estamos nun estado moi grande neste estado tarda 12 horas en imprimirse o billete. Sí, tal cual, tal cual. E hai aquí unha anécdota, me parece moi favorita, que é unha das miñas favoritas, que un dos usos máis infames que fixo foi contra un xerif de Texas, a que convenceu para que a mercase por $miles. Ao darse conta de que fora enganado, porque non se deu conta un pouco o xerif de que foi enganado, perseguiu a Lustig ata Chicago, e ao toparse de novo con el, Lustig dixolle que non estaba manexando o dispositivo correctamente, entregoulle unha gran cantidade de diñeiro en efectivo como compensación ao xerif, pero o xerif non sabía que os cartos eran falsos. Esta falsificación no futuro acabaría conducido á detención de Lustig por parte das forzas de orde, non? Mentres tanto, posteriormente, Lustig quedou en Chicago, onde sorprendeu un pouco o crack de 1929 e a Gran Depresión, e quizáis por iso tivo a audacia de tentar estafar nada menos que a Al Capone, ainda sabendo que se o cousa mal podía palmar, non? Hostia, tío. Pero totalmente a pijo sacado, en plan, se son capaz de vender ya caixa do diñeiro tipo de Texas, xa me dá todo igual. O que pasa é que timar a Al Capone non lle custou nada. Precisamente
Por qué? Porque só tiña que investir $50,000 para unha estafa e os cartos nunca estiveron en perigo porque Lustig gardounos nunha caixa de seguridade dun banco durante un par de meses. Ao termo deses meses, Lustig presentouse ante Al Capone explicándolle de que o plan saíra mal e que estaba arruinado e que non podería colaborar con el no futuro, pero ao mesmo tempo tranquilizoulle devolvéndolle os cartos prestados. Al Capone, Bueno. impresionado pola honestidade de alguén que sacrificaba a súa propia economía para cumplir, regaloulle $5,000. Era Veña. exactamente a reacción que Lustig previra. Co cal, o timo costoulle cero cartos. Ostras. Ese mesmo verán regresa a París, seguro un pouco de que o seu caso estaba esquecido en algún caixón. Coñecendo un pouco ben o terreo, deseñou unha estafa na que se facía pasar por un banqueiro estadounidense, pero foi descuberto e arrestado, e debeu fuxir de novo ao Atlántico a través. Rematou en Nebraska, onde o ano seguinte asociouse cun farmacéutico chamado William Watts e un químico chamado Tom Shaw para fabricar ferros para fabricar ferros de impresión de billetes e falsificar cartos a gran escala. Estás repetindo. A ver se Sí. volve a vender a Torre Eiffel, joder. Ele se cargase da produción e da distribución dunha forma bastante reservada que os seus socios non sabían con exactitude como se desenvolvía, non? O negocio este funcionou durante 5 anos e tendo en conta que cada día imprimían decenas de billetes, a cantidade falsificada debeu ascender pois a centos de miles de dólares. Isto atraeu un pouco a atención do servizo secreto e foi o axente Peter A. Rubano que se comprometeu a poñer a Lustig entre reixas. Era un italoamericano que se creou no Bronx, entón fíxose bastante famoso atrapando o gánster Ignacio o Lobo Lupo. Estaba encantado un pouco de ver o seu nome aos xornais e dedicaríase moitos anos pois a atrapar a Lustig, non? Ignacio Lobo. Bastante guapos os nomes en xeral da sección. Ignacio. Joder. O lobo lupo, bravo. Non é marciano, pero bueno. Foi un pouco un xogo do gato e o rato, porque Lustig viaxaba cun baúl de disfraces e podía transformarse facilmente nun rabino, un sacerdote, un montóns ou un porteiro. E como levaba unha maleta, pois podía escapar de calquer hotel nun airiño e mesmo levar a súa equipaxe. Un pouco mortadelo, Efectivamente. Pois sí, 100%. Sí. Que foi o que un pouco pois a caída en desgracia de Lustig, non? Pois o factor que foi decisivo foron os celos, porque Lustig estaba nunha relación cunha moza chamada Billie Mae Shovel, que era rexente dun bordel, e decatouse de que iniciou unha relación paralela ca moza amante do seu socio Shaw. Entón, Billie Mae vingouse realizando unha delatora chamada anónima ao FBI, non? O día 10 de maio de 1935, nunha esquina de Nova York, foi esposado polo axente Rubano en Nova York, e levou no esposado, e sendo isto toda unha vitoria pois para o servizo secreto. Ludwig admitiu que coñecía os seus socios, pero negou saber a que se adicaban. Pero había un problema, el tiña unha chave na súa carteira que era dunha marcadora da estación de metro de Times Square que ao abrila tiña dentro $51,000 en billetes falsos xunto cas placas que imprimían os billetes. Lixeiramente incriminatorio. E unha das cousas máis bizarras é que ia ser xulgado o día 2 de setembro de 1935. Pois ben, un día antes, Lustig escapouse do ineludible Centro de Detención Federal de Manhattan fabricando unha corda con sabas, cortando os barrotes e colgándose da xanela como un Tarzán, non? Cando un grupo de curiosos detivos o sinalou, Lustig sacou un trapo do seu peto e finxiu ser un limpador de xanelas. Póxose en pé, fixo unha reverencia e marchouse correndo. Por favor, espectacular. Con todo isto, deixou unha nota manuscrita na súa cela, dicindo que en concreto era un extracto dos Miserables de Víctor Hugo, mentando a Jean Valjean e a súa promesa, non? Xa fardando, Eso xa foi fardar por fardar. Pero o camiño de evadir a lei non era a ser moi longo, porque a noite do sábado 28 de setembro de 1935, en Pittsburgh, o que fixo Lustig foi meterse nun coche que lle esperaba na zona norte da cidade. Observando nunha posición oculta, un axente do FBI
apelidado Firestone, Firestone, deu o sinal ao Perdón, xente do servicio... Filip, podes traducir, por favor, para o público que non... Pedra en chamas, non? Bueno, pois a cuestión é que había dous axentes do FBI, o axente Firestone e o axente secreto Fred Gruber, fixeron a persecución cos coches, non? Durante 9 mazas os vehículos foron á vez pois cunha persecución de película e Lustig negouse a deterse. Entón os axentes embistiron o seu coche contra o seu e bloqueando un pouco as rodas, non? Onde saltaron faíscas, os coches detivéronse, sacaron as súas armas e abriron as portas do coche. E segundo o periódico de Pittsburgh, o Pittsburgh Post, dixo Lustig aos seus captadores: "Bueno, mozos, aquí estou." O conde foi levado ante o xuiz en Nova York en novembro de 1935. O conde? Chamache conde xa directamente? Sí, o chamado conde, vamos. Chamabanlle o conde. Entón un pouco pois para reducir a súa condena declarouse culpable. Que pasou? Caéronlle 15 anos máis 5 polo intento de fuga a cumprir na temible prisión archicoñecida de Alcatraz. Ali estivo ata o día 9 de marzo de 1947, onde enfermou de neumonía e morreu 2 días despois. E no seu certificado de morte, no campo da súa profesión, poñía aprendiz de vendedor. Ai. Non estou para nada convencido de que morrese, pero bueno. Pois moi ben, despois destas decálogo de como caer ben nas festas, para despois intentar venderlle a Torre Eiffel, supoño a xente. Que se alguén o intenta por terceira vez, que nos avise, que nos mande fotos ou algo, por favor. Pasamos xa á última sección do Tigre de hoxe, a que menos Marcians sabía, pero nos nosos corazóns é a gañadora gracias a Mars Damon, é Violeta, que lle toca a última sección do programa de hoxe. Así que, Violeta, de que nos vas a falar hoxe? Pois mira, Guille, despois de vivir este tongo xa teño aínda máis probas de que a sección que traio hoxe é necesaria, porque eu necesitaba un cambio. Mira, o mundo pois está demasiado serio, a xente no traballo está fatal, entón pois eu, en vez de sentar cátedra e falar de cousas tristes e de saúde mental, eu necesitaba unha sección pois así un pouco máis lixeira. Entón, hoxe estreo sección de chorradas que ocurren en Reino Unido. E a sección chámase Chucminadas. Marca registrada, que ninguén copie isto. Pero narradas por Chuck Norris. Exacto. E que conste que se houber algunha queixa de que nós aquí nos metésemos co Paraguai, que creo que non o fixemos, pois que aquí temos unha inmigrante meténdose co meu país diante dos meus narices. Filip ten a elegancia de non ofenderse. Exacto. Todo o mundo sabe que en Europa do Sur gustanos moito regocijarnos na miseria dos ricos de Europa do Norte, entón pois hai que celebrar iso tamén, que sabemos que vende. Bueno, hoxe vou vos falar de Agatha Christie, que é un caso legal bastante fascinante que estivo moi vixente este ano porque foi, bueno, o xuizo final e o veredicto. Teredes que corrixir porque eu de termos legais non teño nin idea, ou sexa que seguro que os emprego mal, por favor, corrixídeme porque pa iso tedes esa formación. Non teñas medo. E bueno, a min poucas cousas hai neste mundo que me gusten máis que un bo xiro argumental, sobre todo nas dinámicas de poder, pois xente que pase de ser obxecto a ser suxeito. Eu pensei que quen mellor para representar isto que as persoas obxectificadas por excelencia, que son, evidentemente, as mulleres de futbolistas. En inglés existe un acrónimo para denominar a estas mulleres e isto vai explicar o xogo de palabras de Agatha Christie. O acrónimo é WAG, que é W-A-G, que significa basicamente Wives and Girlfriends, é dicir, esposas e mozas de futbolistas e de deportistas de alto rendimento en xeral. O tema de Agatha Christie, bueno, para denomear de maneira informal a esta batalla legal, é un xogo de palabras que se fai co de WAG,
é evidentemente unha referencia á novelista de xénero policíaco Agatha Christie. Que outro día podemos falar da fuga que fixo Agatha Christie, que é un tema bastante fascinante e eu creo que dá para outra sección que é moi guai. Pero iso para Freud debe morrer e falamos da fuga disociativa. Pero bueno, volvendo a Agatha e non Agatha, é un caso que comeza cando Rebecca Vardy, que é a esposa de Jamie Vardy, que é un xogador do Leicester City, do Leicester City. Leicester City. Leicester City. Bueno, comeza un xuizo Pero contra... podemos traducir os nomes. Castro de Leis. Castro de Leis. Grazas, Philip. Menos mal. Contra Colin Rooney, que é a muller de Wayne Rooney, que agora mesmo está xubilado, pero que xogou en equipos como Manchester United, ou, por exemplo, o Derby County tamén, e despois converteuse en entrenador. Manchester, Castromau. Exacto. Rooney acusou que a de, digamos, a do xubilado, acusou a Vardy de filtrar posts da súa conta privada de Instagram a un tabloide famoso que se chama The Sun, que é un xornal destes de prensa sensacionalista. En 2002 a disputa chegou ao Tribunal Supremo, a High Court of Justice, porque Vardy demandou a Rooney por difamación, dicindo que era todo mentira, que ela non fixera nada. E está un pouco de actualidade este caso porque o 29 de xullo deste ano de 2022 o tribunal desestimou esta acusación por difamación, dicindo que o que Rooney defendía era sustancialmente verdade. Que a min, a verdade é que é unha expresión que me gusta bastante como veredicto. É sustancialmente verdade. A ver, igual non todo... Estimación parcial. Claro, estimación parcial, exacto. Total, o que ocorreu é que Rooney empezou a ver que as súas... Ela tiña unha conta de Instagram oficial así de celebrity e outra persoal para as súas persoas cercanas. E viu que cousas da súa conta persoal estaban filtrando os tabloides e publicándose. E ela dicía, a ver, teño que averiguar quen fixo isto. Entón, fixo unha cousa bastante espectacular que é que comezou a publicar historias inventadas e foi reducindo pouco a pouco quenes tiñan acceso a esas stories. Joder. Ata que É só de Vardy... Mastermind, É espectacular, a mí pareceme unha craca, Rooney. E só Vardy tiña acceso finalmente e acabou filtrando unha das historias e dixo, tate, ela. Entón, a min o que me encanta son os detalles así, pois así como máis absurdos, como por exemplo que estas historias incluían temas como por exemplo que a súa casa inundárase, que Rooney viaxara a México para, entre comillas, fabricar unha nena, que eu creo que dixo make a baby girl, que eu creo que é basicamente unha alusión ao ventre de aluguer. Ostra. Ou que, por exemplo, planeaba aparecer na versión inglesa de Mira quen baila, que se chama Strictly Come Dancing. Entón, este tipo de historias veía que se ian filtrando e ia reducindo a xente que podía acceder a estas stories ata que só quedaba Vardy, vendeu a historia de Sam e soubo que era ela. A final de 2019, Rooney tampouco levou máis alá, pillou e tuiteou que Vardy filtrara as súas historias a The Sun e quedouse tan pancha. E, despois, a reacción de Vardy foi dicir que a súa conta, a ver se adiviñades, fora hackeada. Oh, joder. Non sei se vos soa isto, que é un argumento que utilizaron personalidades tan destacadas como Iker Casillas ou Belinda Washington e Paquita Salas. un hacker turco. Exacto. Pois sí, total, que durante o xuizo, a xuiza que ten, e por suposto, como non podía ser de outra maneira, o axeitado nome de Justice Stein. No, mentira. Palabra de honra. Nacía para xulgar. Dice, yo no escogí la carrera me escogió a mí. Tal cual. Pois Justice Stein pediu que se mirasen a modo de evidencia de probas os móviles de Vardy e da súa xente que se chama Caroline Watt. E Watt dixo que vaya, que mala sorte porque se lle caeu accidentalmente o móvil no Mar do Norte durante unhas vacacións familiares en Escocia. Tal cual. Qué desastre.
E a súa vez, isto foi a xente, e a súa vez Bardi dixo que ela perdera a copia das mensaxes do seu teléfono porque contratou a unha experta en seguridade, de seguridade informática, que fixo unha copia de seguridade e despois esqueceuse do contrasinal desa copia de seguridade. Entón, pois, non podía recuperalo. Que? Podría ser Víctor Lustig quen dixera esas palabras. Tal Sí, cual. un pouco. Apareceu un tipo que me intentou vender unha caixa que facía diñeiro. Bastante espectacular. Entón, como ben sabedes, pois o sistema legal aquí funciona por xurisprudencia e dixeron que había antecedentes de, bueno, de interferir co proceso judicial, de esconder probas, esconder evidencia, entón, pois que iso era un delito, tal non sei que non podían gañar o xuízo. E, bueno, total, que a pobre Bardi, pois evidentemente perdiu o xuízo. A boa de Justice Stein decidiu que Rooney o que decía era sustancialmente certo. Ben, entón, repercusións do xuízo. O que se estima é que a pobre Rebecca Bardi perdeu aproximadamente 3 millóns de libras pagando pola axuda legal para xuízo. Pois evidentemente a súa reputación no ollo público e tal, pois quedou bastante danada. Ela, así dunha maneira un pouco máis seria, dixo que todo o proceso e a cobertura que se fixo, que ela definía pois así como misóxina e moi sexista, tivera unha repercusión moi negativa na súa saúde mental, que a pobre pois que o estaba pasando moi mal. Ostras, bueno, xa, pero mira. Bueno, sí, era moi arriscado. De feito, é un dos motivos polos que este tipo de casos non chegan normalmente a xuízo e non chegan normalmente ao Tribunal Supremo, porque a persoa que acusa ten moitísimo que perder, claro. E Rooney, que é a que gañou, dixo na súa rolda de prensa que deu despois do xuízo que ela estaba contenta co resultado, pero que a min pareceume como moi razonable que isto non debería ter ido a xuízo. A pobre só publicou un Twitter, era un tweet, perdón, que parece como Paquita Salas, só publicou un tweet e ela era afectada, sabes? A que o levou a xuízo era outra. Dicindo que todos estes cartos que se gastaran as dúas que igual estaban mellor invertidos noutra cousa, que a mí parece unha comparecencia bastante razoable. Justice Stein, como nunha audiencia posterior, tamén condeu a Bardi a pagar o 90% do diñeiro que Rooney, que era a acusada, gastou en axuda legal para o xuízo. Sí, costas que se chama, vaya. Sí. Exacto. Estímase que Rooney gastouse máis ou menos 1,5 millón de libras, claro, como evidentemente tiña razón, pois debeulle de sair bastante máis barato. Claro, pagou peores abogados porque, joder, tiña moito no seu a favor. Tiña claro. todas as de gañar, sí. claro. Bueno, pois esta foi un pouco a historia e despois a proba definitiva, na miña opinión, na sociedade actual 2022, de que estas mulleres convertíronse en suxeitos en vez de obxectos por, bueno, senón primeira vez, unha das primeiras veces en todas as historias, en toda a historia das mulleres de futbolistas, é o feito de que Channel 4, unha cadea de aquí, confirmou que se va a facer unha miniserie baseada na historia con para regocijo de Darío, Natalia Tena interpretando a Bardi. Que sei que Darío é moi fan. Home, Natalia Tena é de Black Mirror, Exacto. É de Xogo de Tronos tamén. E tamén é Tonks de Harry Potter, de feito. Ostras, boa. É verdade. Sí. É verdade. Bueno, non o pensei. Moi boa actriz, levanta ese personaxe bastante, que é un personaxe que nos libros está bastante guapo e nas pelis está moi maltratado. E a actriz faino bastante guai. É medio española, bueno, é medio española, non? Sí, é mitad española e a mitad inglesa, creo. Bueno, pois ela va a ser a que interprete a mala, a que interprete a Bardi, a que vai facendo filtracións. E bueno, parecíame unha historia moi interesante que contar, algo pois bastante rocambolesco tamén, seguindo un pouco na nota no ton que asentara xa Darío, pero pareceme moi interesante este xiro, non? Que, bueno, podemos falar do caso de maneira así máis folclórica, como banalizando un pouco, jijijaja, que si a inundación, que si a xestación subrogada falsa, todas estas cousas, pero ao final a min pareceme estupendo que se retrate dunha maneira distinta, cunha voz, digamos como axentes activos máis que como un florero decorativo, as mulleres dos futbolistas. Entón, pois parecíame unha historia, a verdad, moi digna de contar. Sí, ademais como que hai un subtexto, que é unha cousa que me molou moito. O subtexto non é... O sea, vale que hai como unha parte de eso, folclórica, de os jiji jajás, pero o subtexto no fondo é como de estrategia militar, porque a historia a min recórdame moito, creo que é
unha historia dos romanos ou algo así, que era como que, e é moi parecida, que era como que un xeneral romano sospeitaba que un dos seus achegados era un espía do inimigo, pero non sabía cal. Entón dicíalle a cada un deles que iban a atacar o inimigo nun sitio en particular o día seguinte. Pero en realidad ao final non atacou, simplemente mandou un vixiante a cada un deses sitios a ver onde o inimigo puxera a emboscada e matou o que chivara as cousas. E basicamente é a mesma historia. Basicamente é a mesma historia. Bueno, entón mólame porque... porque... bastante fascinante. Claro, porque, joder, no fondo eso é como unha historia de xenio militar, sabes? En plan, colocar a estas mulleres que normalmente é o que distí, son como falar de floreiros que non fan nada, de repente, sabes, son xenerais romanos na guerra máis dura posible, sabes? Unha cosa moi guapa. Tal cual, totalmente tamén un pouco pois a banalización das redes sociais, deste tipo de xente famosa que utiliza as redes sociais pois, bueno, para vender, basicamente monetizar a súa vida privada. E como, incluso nese campo de xogo, hai espazo pois para estrategia, para o inxenio e para a astucia, non? Porque a mí pareceme unha estrategia bastante espectacular. Sí, a verdade é que é de Mastermind. Sí, está guapo iso, pensar nas redes sociais como campo de batalla moderno, onde, sabes, hai como estrategias deste estilo para intentar gañar. Feito, estades facéndome pensar que o mellor no seguinte aporte sobre o Paraguai terei que falar sobre a batalla en redes sociais entre a rapera Doja Cat e os seus fans en Paraguai, porque ela di que ninguén esperaba fora do seu hotel e que en Paraguai son uns desgraciados que a trataba moi mal, e os seus fans, o club de fans de Doja Cat en Paraguai, di que si estaban fora do seu hotel durante 6 horas e non saiu para saudar. Doja cancelada. Que feo. Pero logo foise a Brasil e empezou a lanzar tweets falando do guai que é Brasil. E o club de fans de Doja Cat de Paraguai interpretou que eran insultos para eles. Wow. Pois moi ben. Só xa o Tigre de The Omens, e iso que significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo un pouco... non sei, fascinados hoxe, diría. Fascinados, como dignos de horóscopo. Desde as mitoloxías paraguayas, as andanzas do Víctor Lubis e, bueno, a victoria xudicial da nosa amada Bardi. Quero dar as grazas ás nosas cómplices do oráculo de hoxe. Se vos gustou e non queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte Tigre, que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede. Nunca pensei